clasifican, analizan e identifican rochas e minerais. Recoñecer un coma este axudounos a gañar a Olimpiada de Xeoloxía na fase territorial. Este mineral é o cinabrio, que foi o mineral que cae unha proba e que eh, pode resultar bastante difícil ás veces porque pode levar a confusión. Tuvemos que identificar tanto unha rocha como un mineral, entón, bueno, dábamos así tal cual, eh, podíamos empregar todos os medios que tuveramos no noso alcance. Foi gracioso porque ao final acertamos, era cinabrio, pero tiñamos a duda entre cinabrio e lixisto porque son os dous moi parecidos da mesma cor. Son prácticas que os alumnos fan habitualmente no laboratorio de bioloxía no Instituto Virxe dos Ollos Grandes. Nel xurdiu a idea de acudir á competición estudiamos rocas, todos os tipos de rocas, vimos pois, moitísimo laboratorio para ver, analizar as propiedades das mostras, coñecer os tipos de rocas e saber pois, diferenciarlos polas características que podes ver máis ou menos pois, un pouco a, simple vista, e fixándote un pouquinho a nivel de, de estrutura. Eh, despois estudiamos tectónica de placas, estudiamos pois, eh, estruturas xeolóxicas. Aprobaba xease nos contidos do temario de cuarto da ESO e bacharelato. Cando hai varios tipos de minerais que se parecen en cor, eh, tens que fixarte en características como a dureza, eh, tamén algúns minerais eh, ao reaccionar con ácido clorídrico producen efervescencia, e outros non, eh, ou tamén poden chegar a producir mal olor. Eh, can, eh, estas son as principais cousas que diferencian aqueles minerais que son parecidos. Raquel e Borja acudirán á Olimpiada Nacional do 8 o 10 de abril en Jaca supoño que prepararemos algo, é a ver o que está importante, pasalo ben. Si se clasifican, pasarían a fase internacional que terá lugar no mes de agosto en Xapón.